youtubeiras! Vai rebordar o YouTube! ¡Uah! ¡Preparados! Pois nada, que temos aquí unha cantante de ópera que se nos meteu a youtubeira, non? Esta moza que convoca, que anima a participar na segunda edición desto das youtubeiras, que imos falar, explicar un pouco máis de que vai, e sobre todo animar, eu non, a nosa convidada ten que animar a moita xente a que suban os seus vídeos á rede, a que fagan en galego, que é un pouco a esencia. Baixamos ese vídeo, porque senón xa non sei se falo eu, se fala Isabel. Hola Isabel, bo día, Vaquero. Hola Isabel, bos días. Como estás? Que tal? Bueno, Isabel Vaquero, que é concelleira de normalización lingüística en AMES e tamén traballa para ese mesmo servizo, pero na Universidade de Santiago de Compostela, porque claro, aquí temos dúas patas importantes de esta idea, que universidades, deputacións e concellos que se unen para facer esta iniciativa. Explícanos cal é a filosofía de youtubeiras. Pois, efectivamente, si son 9 concellos, as 3 universidades e a Deputación da Coruña, os que se unen, as institucións que se unen para promover o uso do galego nas redes. Cal é a filosofía? Pois moi sinxela. O que percibíamos é que no mundo de hoxe, cada vez máis, todos e todas nós, pero sobre todo a rapazada, consultamos internet absolutamente todo e moitas veces consultamos vídeos. Os típicos vídeos de YouTube, que se che atasca a impresora, que como fago, que quero facer unhas trenciñas ou quero unha maquillaxe de antroido, pois buscas no YouTube e aprendes cada un dos pasos e non sei que. E o que víamos é que había poucos contidos en galego. O cal sí que era extraño, porque os estudos o que din é que nas redes sociais o uso do galego, sobre todo entre a mocidade, é bastante elevado. O que pasa é que, claro, unha cousa é as conversas que ti mantés con xente que coñeces, que son parte da túa, bueno, do teu mundo de alguna maneira, sí. E outra é dirixirse a todo o mundo. E, bueno, en YouTube hai vídeos de todos os idiomas. Entón, o que pretendíamos precisamente era iso, fomentar que a xente subise vídeos pois do que sabe facer ou das súas opinións e que fixeran a nosa lingua. A ver, iso dis premios youtubeiras, parece que únicamente para mozas. Non, é para mozas, para mozos, para nenos, nenas, máis de 14 anos, ou para mulleres, homes xa de calquera idade, non? O de youtubeiras é a arroba famosa para que non haxa aquí, en este caso, distingo de xénero, non? Efectivamente. En este concurso pode participar calquera persoa que teña máis de 14 anos ata, bueno, non imos poñer límite, porque por arriba non hai límite. Porque podemos sempre romper a pana, non? E efectivamente, do que se trata é de que participe moita xente, como xa participou na edición de 2017, no que participaron, bueno, pois xente moi noviña, rapaces e rapazas moi novos, pero tamén xente moi maior, como, por exemplo, as señoras de San Sadurniño, que teñen moitísimo éxito. Son tan maiores, hai nas máis maiores, a ver. Hai nas, pero, bueno... Vansenos enfadar, tampouco son tan maiores. Escoitamos un pedaciño desas mulleres que ademais elas xa viñan facendo ese tipo de cousas, non? Viñan publicando vídeos en galego contando as súas cousas. Alguna, pois, desde, eso, por exemplo, a crise da pataca. Sí, efectivamente. Un pedaciño. Hola, son das mulleres da Horta de San Sadurniño. Hoxe non estamos nada de broma, estamos máis ben tristes. Mire que nos fan unha faena de Padre Señor mío. Que me explican a mí os do goberno quen vai a pagar. E despois veñan multas, se estes plantadas, multas de 3.000, multas de 3.000. E temos un sueldo de ainda non 600 euros. Que viñan os do goberno e que lles dían 600 euros e que viñan aquí para a terra plantar e romper o lombo e sin recoller nada. Para que desapareza as plagas, só se lles ocurre non plantar patacas. Ala, ahora que veñan de Francia e a ver a que precio van a vir. E bueno, xa non quero falar máis nada porque senón vou me cabrear moito. Non se cabrea, muller. A sabeduría popular, porque canto sentidiño común son capaces de expresar en estos vídeos estas mulleres en un pedaciño, ademais en montaxe, ni siquiera cada unha delas, sino un pedaciño, como decíamos, de varias delas que estaban aí falando desa pataca que ademais decían aquilo. Pero a ver, explíqueme vostede porque aquí se pode plantar 2 metros que xa cambiamos de concello, non se pode plantar. Non entendo. Eu tampouco entendo, pero aí está. E como decíamos, tamén estaba yo comentando antes, non sirve para dar para romper, non, con esas ideas, con preconcebidas, esos tópicos, é dicir, as tecnoloxías, as redes sociais non son exclusividade de ninguén, nin da xente máis nova, nin da xente máis preparada, nin todo o contrario. En absoluto, non son nin exclusividade de idades de persoas, nin de linguas. Claro.
E efectivamente aí temos estas mulleres bueno, pues, xa dunha certa idade expresando as súas ideas e as súas opinións sobre o tema da praga da pataca e como se estaba combatendo. Probablemente para esta edición apareza algún vídeo pois onde se fale, pois, por exemplo, dos lumes forestais e de como se están combatendo ou de como non se están combatendo e de moitas outras opinións, pero tamén poden aparecer vídeos de rapaciñas ou de rapaciños de 14, 15 anos, pois non sei, con como se monta unha loita de galos, que é algo moi de actualidade últimamente, ou, bueno, en fin, de calquera cousa sobre a que queiramos opinar ou que saibamos facer e demostrar as nosas avelencias e axudar ao resto da humanidade a facelas. Que se animen todas e todos os que nos escoitan, que o intenten se les apetece, que participen ata o día 15 de marzo. Creo que me dicías aí un momentiño que se poden aínda subir esos proxectos, esos vídeos, que está toda a información youtubeiras.gal, sí, correcto, verdade? Efectivamente. E haberá premios? Pois sí, hai 8 premios. Aumentamos o lote de premios con respecto ao ano pasado e temos 3 premios de 1.000 euros para os mellores vídeos de videofacermos, videoopinarmos e de canles. Este ano tamén hai esta novidade, o de premiar canles, porque hai xente que mantén xa canles de vídeo. Bueno, propuxémonos de alguna maneira pois dar un incentivo a esta xente que está aí facendo un labor pois continuado, non? Entón, hai estes 3 premios de 1.000 euros para estas 3 categorías e outros 5 premios de 500 euros para o vídeo que amose maior creatividade, o vídeo que teña maior eficiencia comunicativa, a calidade técnica, a calidade lingüística, e tamén hai un premio do público. E estes son premios de 500 euros. E hai algunha cousa máis? Participación en obradoiros, Culturgal e estas cousas todas, non? Aquí no Concello de Santiago hai 6 obradoiros convocados para persoas que teñan interese en facer un vídeo, ben sexa pois, para concursar ou non? Para quen estea interesado, pois eu suxiro que se poña en contacto co Departamento de Lingua do Concello de Santiago, pero xa repito que hai 6 obradores. O primeiro comezou onte e haberá os seguintes pois agora entre febreiro e marzo. E tamén noutros concellos ou universidades, si hai un grupo de xente que estea interesada en contar con algún obradoiro para poder aprender ou mellorar a súa técnica ou con, bueno, a historia de como se monta unha historia para contar ou tal, pois tamén se pode facer algún obradoiro. Pero bueno, tampouco é imprescindible, non? En absoluto. Ni moito menos. Aquí non se trata... De feito, creo lembrar que hai un vídeo de como montar un vídeo para YouTube. Non está mal, ves? No. Hai moita imaginación, moita creatividade e iso agradecese. Hai moitos que van, por exemplo, polo lado máis do cachondeo, da xoldra, e outros, en cambio, son máis formais, como decías, por eso hai distintas categorías establecidas para os premios. Pero comentaba vostede que son as 3 universidades as que participan, a Deputación da Coruña, e podemos nomear tamén os concellos. A ver, sí. Todos eles tampouco nos vai levar tanto. No. A Baña, Ames, Carballo, Ourense, Pontevedra, Ribadeo, Santiago, Teo e o Grove. Creo que son, creo que non deixe ningún fora, non? No, e hai que animar a outros que tamén se sumen. Por suposto. A ver, temos 300 e pico, aquí hai 9, a pouco. Por suposto. Bueno, cantos máis concellos, a coordinación vaise complicando, pero bueno, nos entendemos que neste caso, cantos máis, mellor. Moito traballo para o xurado, Pois sí, xa o ano pasado botaban fume polas orellas con cantidade de vídeos que se presentaron, inda que ao máximo permitido de duración dos vídeos é de 5 minutos, pois claro, si se presentan moitos máis de 100 vídeos, como foi o ano pasado, que non lembro ben se eran máis de 100 ou máis de 200, pero bueno, con que foran máis de 100 xa eran moitos minutos de Dios para estar vendo vídeos, botaban fume polas orellas, pero bueno, tamén teño a certeza de que foi un labor grato para eles e que lles custou bastante traballo poñerse de acordo en cales eran os vídeos gañadores. E que moitos deles eran super interesantes, por non decir divertidos, porque os había moi divertidos, pero os había tamén interesantes en ser, como decíamos, en plan cachondeo, e que hai que animar a xente a que perdan a vergonza no mellor sentido, que se atrevan, que empreguen o galego e que utilicen as novas tecnoloxías que para iso están, para compartir con todos os demais. Sí, é que efectivamente hoxe en día cun móvil que temos prácticamente todo o mundo, daslle aí o play e xa te pos diante e hai que pensar o que se di, hai que pensar o que se di, efectivamente. Pero eso eu creo que é a parte máis difícil. Tecnolóxicamente non hai ninguna complicación hoxe en día. Que conto?
galego, pero aí E está. despois, si o fas en galego, si o fas estupendo e a persoa que te está aí grabando ou ti mesmo, pois controlas un poquinho, excelente. Pero creo que é máis importante ter unha historia que contar. Exactamente, algo que dicir e algo sempre, que claro. compartir. Lembramos o enderezo para ter toda a información, youtubeiras.gal e o 20 de abril saberemos quen son os mellores, ou polo menos quen lle parecen os xurados mellores de esta iniciativa, segunda edición. Moitas grazas, Isabel Vaquero. Moitas gracias a vos. Lembramos que traballa no Servicio de Normalización Lingüística da Universidade de Santiago de Compostela e que é concelleira desa mesma faceta no Concello Coruñés de Ames. Grazas. Moitas grazas a vos.